En Vilanova dos Infantes, na provincia de Ourense, todos os 15 de setembro celébrase a festa da Virxe do Cristal. Na semana precedente celébrase a novena no mesmo templo do Cristal e o día final, cumplindo cun vello voto feito pola feligresía, a Virxe sae en procesión dende o santuario á praza do Burgo de Vilanova para retornar de novo ao campo da festa onde se celebra a misa maior. Os dous santos inclínanse diante da Virxe e, como así fosen uns fieis máis, ríndenlle veneración. O coro parroquial entoa, como todos os anos, dende un dos balcóns da praza de Vilanova, un canto á Virxe do Cristal. A praza énchese de silencio expectante. O repenicar do tambor e o alento da gaita anuncian a chegada das danzantes. Comeza a danza dos paus. Cada danzante leva na man 2 paus de madeira. O repenicar da madeira enfrontada resoa pola praza, enchendo o espazo dun eco seco e poderoso. Chega o intre da danza do entrelazado. As danzantes fórmanse arredor do pau central, fitando as cintas de cores que penduran del. Ao son da gaita, comezan a avanzar en pasos medidos, unhas en sentido horario, outras en sentido contrario. As cintas, recollidas nas mans, van cruzándose e tecendo arredor do pau un debuxo xeométrico de cores vivas. Cada xiro é unha peza que encaixa, cada movimento un fío que constúa a trama. O entrelazado convértese así nunha metáfora da vida comunitaria, individualidades que se cruzan, que se encontran, que se entretecen para formar unha unidade fermosa e compacta.